a última das capas é a exosfera, que acaba os mil kilómetros de altura. Fixadevos, unha altura enorme. Ainda que isto, como ben vedes, non está moi ben delimitado. Non punto no que xa pasamos ao espacio exterior non se sabe exactamente. Aquí a temperatura non varía e prácticamente non hai case aire. É dicir, non podíamos respirar. Ali, sin un, un traxe aeroespacial, non poderíamos vivir. Neste límite que linda co espacio exterior, Os gases están ionizados e experimentan máis atracción polo campo magnético terrestre que polo gravitatorio. Por iso, tamén lle damos a esta capa o nome de magnetosfera. A magnetosfera protexe a Terra do vento solar, desviando partículas energéticas que veñen do Sol e que resultarían dañinas en capas inferiores da troposfera onde nos vivimos.